Bos días, señor presidente, señoras e señores diputados. Señora Valedora do Pobo, quixera comezar cunha declaración evidente e a defensa que fai en Marea da institución da Valedoría do Pobo. Entendemos o papel fundamental que fronte aos abusos do poder establece outras institucións de control democrático do propio poder exercido tanto polo Parlamento como polo seu Executivo, de tal maneira que para nós é fundamental que nunha democracia madura, nunha democracia avanzada, exista unha institución que teña por finalidade o control dos outros poderes que están con outro tipo de potestades exercendo as súas funcións en defensa precisamente dos dereitos fundamentais, das liberdades públicas e dos dereitos sociais básicos. Polo tanto, para nós é evidente que esta institución debe de existir, debe de funcionar e debe de funcionar ben e debe ser crítica a captación dos poderes públicos cando teña que selo. Por eso, precisamente, polo que nos obriga, e hoxe de forma solemne nesta Cámara, pedimos a renuncia da Valedora do Pobo e pedimos que a Cámara así o reprobe. E entendemos que isto é necesario porque é necesario para facer valer a dignidade da propia institución na súa defensa dos dereitos fundamentais, das liberdades públicas e dos dereitos de carácter social. Algo que ven recollido no artigo 6 da súa propia institución, da súa propia regulación do Estatuto Orgánico, o defensa deses dereitos e desas liberdades públicas e do carácter social que debe de ter en relación a esa defensa que non se está articulando. Vemos e vimos neste amplio informe presentado unha laudatio xeralizada das actuacións da Administración Pública, a pesar de que prácticamente o 98% das queixas tramitadas, esas 64.000, das que parece que se minusvaloran aquelas que teñen carácter colectivo por non representar supostamente lesión aos dereitos fundamentais, as liberdades públicas ou os dereitos sociais, se teñen producido no último ano, en a que, desde logo, a Administración Pública Autonómica ten un papel fundamental do que non se dá conta. Critícanse as institucións, e critícanse as medidas, e critícanse as queixas, ou se fan referencia a elas como se tratasen moitas veces de fenómenos atmosféricos que non tuvesen relación de causalidade, cando o certo é que a causa está ben clara, porque moitas veces, todas as veces, as relacións e as relacións de desigualdade teñen causa social e teñen causa política, e, por lo tanto, é posible incidir políticamente para que as causas da desigualdade se palien e se remate con elas, e, por lo tanto, é función dunha institución de control a denuncia de situacións de desigualdade e non simplemente, no mellor dos casos, da súa descripción. Moitas destas queixas que entraron se recoñece que tiveron lugar como consecuencia dos recortes, e así se denuncia en algúns casos e así se describe, sin facer unha crítica política de cal foron o sentido deses recortes. Recortes que tuveron por misión única e exclusiva someter os dereitos fundamentais, as liberdades públicas, os dereitos de carácter social aos intereses de carácter económico impostos por razóns alleas á propia defensa da cidadanía. Por consellerías, dando conta de términos xerais, as queixas máis numerosas son as que se refiren á Consellería de Sanidade e á Consellería de Política Social, co 27,19%. Non é casual, nun contexto de crise que foi realmente unha estafa na que un sistema económico perverteu a defensa dos dereitos fundamentais e das liberdades públicas e das que non se dá conta aquí en relación a cal foi a actuación do poder político con relación a esa situación. Non se dá conta de ninguna desas situacións, non se explica a situación. A renta da poboación galega casi 21 puntos por debaixo da media da Unión Europea, malia o crecemento do PIB, porque eso sí, varias veces no informe se dice e se alenta que xa estamos superando a crise económica, xa estamos en recuperación, pero non se fai referencia aos datos sociais que evidencian que malia a recuperación do PIB non se está producindo unha recuperación de dereitos sociais, como se leva producido nos últimos anos neste país. As queixas do oficio tamén teñen unha significación absolutamente ridícula en relación ao montante das actuacións de investigación. Onde vai a voz do sin voz desde a institución da Valedoría do Pobo? Onde vai a voz do sen voz dos recursos para as familias en situación de pobreza e exclusión? A voz do sen voz no caso da protección laboral, da voz do sen voz na desprotección social, no dereito a vivenda, no ensino, na sanidade, a voz da sen voz na protección das persoas autónomas, a voz da sen voz na protección da legalidade por sentencias gañadas e non executadas deliberadamente por poder público. Actuacións concretas no ámbito da pobreza enerxética produce sonroxo absoluto. Despois de recoñecer a existencia de 700.000 persoas en risco de pobreza ou exclusión social no noso país, darse por satisfeita como institución por atención única e exclusivamente de 900 casos en 2016. Despois de destinar a Xunta 600.000 euros e apenas gastar 200.000, dedicando o resto de diñeiro a iluminar o Gallás, cartos destinados a paliar a pobreza enerxética que foron destinados a iluminar o mausoleo da Cidade da Cultura, cando podían ter sido destinados
a paliar a pobreza enerxética. Temos un presidente da Xunta que dice que probablemente non había esa dificultade de pobreza enerxética que inicialmente tiñamos prevista. Ai non, e logo as 700.000 persoas están atendidas. Que fai a institución da Valedoría do Pobo para facer valer os dereitos desa xente sin voz, desa xente que non foi pedir as axudas porque había que pedirlas por medios telemáticos e non teñan medios telemáticos nas súas casas? Para poder atender manifestacións de pobreza era necesario ter manifestacións de riqueza nas casas. O establecemento de condicións administrativas que impiden o acceso ás prestacións é unha actuación política deliberada por parte do poder público que ten que ser denunciada pola institución da Valedoría do Pobo, porque se poñen condicións que son imposibles de cumplir, porque a xente que está nesa situación obxectiva de exclusión e sobre todo a xente que sabe en que situacións de privación material severa non teñen acceso a eses medios, seguramente nin coñeza que existen, e para iso é necesario que existan medios para suplir esa imposibilidade de acceso, da que teñen que dar conta as administracións públicas e da que a Valedoría ten que dar conta de denuncia, porque non é unha situación casual, é unha situación deliberadamente buscada pola administración para non gastar eses cartos para despois utilizaros para iluminar o gallás, que fai moita máis falta que atender os pobres con pobreza enerxética. En relación ás axudas sociais, sucede outro tanto do mesmo. Recoñécese que non se dan máis axudas porque non está desenvolto regulamentariamente a Lei 10/2013. Non está desenvolto regulamentariamente, por eso a prestación non é efectiva. Por que non é efectiva? Porque non está desenvolto. E a quen lle corresponde desenvolvela? Ao Executivo, que ten a potestade regulamentaria. Onde está a denuncia no informe desa ausencia? Porque non é de agora. Ven do ano 2013 e estamos en 2017. Anúnciase, sí, inminentemente, xa nos dixeron que se vai producir o desenvolvemento de xeito inminente. Onde está a inminencia? 4 anos despois, recoñecendo que isto supón a privación de dereitos a xente que máis o necesita. Dirixiuse a Consellería de Política Social para que se garanta a percepción de risco nestes casos de persoas. E con relación ás sentenzas que se están gañando en relación ás persoas convivintes e que a propia estructuración da norma impide o acceso, estáse facendo tampouco. A escaseza de medios persoais tamén é unha constante da que non se deu tampouco atención. En materia de menores, ten previsto a Valedora actualizar informes sobre a desprotección de menores de 2007 ou en requerir un informe pormenorizado á Consellería de Política Social. En prisións, as queixas da administración penitenciaria non aporta solucións como reprender as autoridades ou pedir que cometen o personal, ni siquiera dirixirse a administración competente para que se dirixa a outra con correspondencia. A saúde mental. A Valedora minimiza a grave situación da saúde mental no noso país. Como lle sinala o Movemento Galego de Defensa da Saúde Mental, vostede xa é coñecedora dunha das nosas máis importantes preocupacións, a inquedancia do descoñecemento da situación na que se atopan as persoas que foron externalizadas e que despois moitas delas por non poder ser atendidas convenientemente ou ser externalizadas dan lugar a desenlaces a algúns casos tráxicos, como o caso de Mondoñedo. Onde estaba a denuncia política da Valedoría do Pobo ante estas situacións? E a lamentable actuación e as declaracións da Valedora do Pobo no caso das persoas en fogar de Santiago de Compostela, onde se refería a necesidade de incapacitar e someteros a un tratamento, como se a acción civil de declaración de incapacidade fose a conveniencia para a solución dun problema social. E se o fose, fixo a administración ou a Valedoría as xestións necesarias para proceder a incapacitación, por exemplo, instando o Ministerio Fiscal. Seguro, non se fixo nin unha cousa nin a outra. Falou dos dereitos LGTBI, pero non escoitamos queixarse en relación á campaña publicitaria de rexeitamento e recoñecemento da diversidade de xénero que se producía dentro dos centros. E dicía que non se podía facer unha queixa porque estaba esperando o informe da propia administración en relación a isto. Falle falta un informe para saber que a información ou que a apoloxía da transfobia, igual que da homofobia dentro dos centros de educación públicos, non é admisible constitucionalmente. Fai falta un informe da Consellería de Educación, por certo, a que menos colabora ca Valedoría do Pobo, na cal estamos de acordo, e é a parte do informe na que máis estamos de acordo, pero votamos en falta que se exercite o artigo 22 da propia institución para reprender por o carácter hostil da propia Consellería. Non. Emprego público e interior. Incremento do 22% das reclamacións neste sentido, sin que se faga en ningún momento unha evaluación das causas dese incremento. O desvalimento por silencio da administración pública é un recurso que efectivamente debe de ser
debe de ser limitado e acotado completamente, pero faltan medios moitas veces personais para atenderse un plazo, aparte de instruccións que poda dar a administración para resolver por silencio administrativo, donde vai a denuncia política desa situación. Área de vivenda e desafiuzamentos. Lamentablemente, dice o informe, a economía de algúns fogares senta resentíndose polo impacto da crise económica en la que se aprecia, a xulgar polas cifras registradas durante o presente exercicio, certa recuperación. Nestes últimos anos veñemos observando que a Administración Autonómica exerceu con plenitude a súa función de garante dos dereitos da cidadanía. Consello Xeral do Poder Judicial, ano 2016, datos oficiais, 2.432 lanzamentos. 7 persoas, 7 familias ao día perderon a súa vivenda en Galicia en 2016. Isto é o completo exercicio e o bon exercicio das funcións por parte do Poder Público Autonómico. Se faz referencia aos últimos anos, 2015, 2.519 lanzamentos. Isto é unha satisfacción plenamente satisfactoria dos dereitos da cidadanía. Isto é vergoñento como valoración política do informe da maioría do pobo sobre a situación que viven moitas familias desesperadas e que esperan os gobernos da casa. E non é certo que a Badaroa non poda facer nada en relación aos bancos. Non é certo, porque os bancos obedecen unhas determinadas regulacións de carácter legal e se pode instar a modificación das normas. Se pode instar a modificación da situación da lei. A lei non vale nada fora dos dereitos fundamentais. É necesario que a lei respete os dereitos fundamentais. É necesario que a lei persiga os dereitos fundamentais. É necesario que os reis decretos persigan a realización dos dereitos básicos da cidadanía. Non o digo eu, xa decía Pulver, como vostede lembra. E ineficacia dos convenios, ineficacia dos desenvolvimentos regulamentarios, ineficacia dos desenvolvimentos administrativos sin diñeiro. Donde vai todo eso? Cantas veces se alude aquí a unha ponderación entre os dereitos fundamentais e o axuste económico e o equilibrio financeiro? Esa é a trampa. A modificación do artigo 135 da Constitución, que establece un principio de ponderación a hora de bens constitucionais, equiparando o pago da débeda a realización de dereitos fundamentais que compreten e que comprometen, en algúns casos, incluso a vida das persoas. Como podemos equiparar como bens valiosos, como principios axiolóxicos idénticos, o artigo 135 e o artigo 15 da Constitución, o dereito á vida e o pago da débeda? Como podemos subordinar os dereitos das persoas ao pago da débeda? Gracias, señor Villas. No, remató su tiempo. Miro el reloj, por favor. No, terminó su tiempo, señor Villas. Gracias. Remato o tempo. Denunciando últimamente, únicamente no ámbito da sanidade, a total desatención dos dereitos fundamentais derivados do dereito á sanidade, que comprometen o dereito á vida, que comprometen a imposibilidade das persoas a recibir medicación única e exclusivamente por razóns económicas, comprometendo a súa vida. Señor Villas. Gracias.